A caravana nacionalista fixo parada onte pola noite no Barbanza, nun acto multitudinario en Boiro. A Italia chegáronse os pesos pesados da formación, como é o caso da voceira nacional Ana Pontón, ou o cabeza de lista ao Congreso pola Coruña, Néstor Rego. Os dous incidiron na importancia destas eleccións e o feito de acadar representación en Madrid, para poder ser decisivos no Estado e darlle voz ao sector pesqueiro e marisqueiro, e tamén mellorar as condicións laborais da xente do mar. Queremos ter voz en Madrid, non para que se escoite a voz do BNG, para que se escoite a voz de Galiza. Pero nestas eleccións podemos facer algo que é máis importante que ter voz, e é ser decisivos e decisivas na política estatal. Todos e todas sabemos que non vai haber maiorías absolutas. E nese contexto, os deputados do BNG teñen un doble valor, porque valen para que non goberne ese trifachito, pero tamén valen para que Galiza teña peso e poñamos freo á discriminación. Temos que acabar coa discriminación deste país e exixir respeto pros galegos e pras galegas. E iso faise votando BNG o vindeiro 28 de abril. É o noso momento. De igual xeito se mostrou na súa intervención o candidato ao Senado, Xosé Deira. Segundo el, o BNG é a única forza política que garantirá que Galicia teña voz propia en Madrid, para defender todos os temas que lles afectan. E é moi importante que Galicia teñamos representantes. Fai 3 anos desde aquí pedíamos o voto, pois non tivemos representación en Madrid. Estivemos pendientes porque houbo tamén un experimento por aí que dicían que son nacionalistas e que iban a representar a Galicia en Madrid, e resulta que agora nos presupostos do Estado